A miña intervención sobre Pardo Bazán vai se referir non á súa condición de escritora, ainda que non podo esquecer eso, senón sobre todo á súa condición de intelectual nun momento histórico no que estaban nacendo os intelectuais en toda Europa. Dase como data de inicio dos intelectuais o famoso artigo de Émile Zola, a quen ela coñecía ben, o que me interesa é resaltar a súa figura como unha escritura no espazo público, como unha autora, como unha intelectual no espazo público. Para iso é moi importante ver cal é a súa posición respecto da crise do 98 e os problemas que denunciaba esta crise e cual sería a súa saída. Ela sitúase nunha dirección claramente rexeneracionista, máis incluso que rexeneracionista costista, al quen cree Joaquín Costa que cree que é unha eminencia, e desenvolveu a súa posición en moitos artigos de prensa, especialmente en varias conferencias que pronunciou unha en París, outra en Valencia, outra en Ourense, e tamén a través da súa participación única muller no informe sobre a oligarquía e caciquismo que promoveu o Ateneo de Madrid e lle encargou a Joaquín Costa. De todo isto dedúcese que ela ten unha preocupación, podemos decir que moi afrancesada, sobre a vinculación entre formación e instrucción da poboación e solidez política dunha comunidade, cousa que non encontra que existe en España. Isto permítelle, por unha parte, apelar a un reforzamento dunha nacionalización española da poboación, pero tamén a unha comprensión diferente do que facía moita xente naquela altura, do fenómeno do que ela chama, considera que é negativo, o regionalismo ou o separatismo. De modo que ten un posicionamento máis alá de escritora, un posicionamento público, ideolóxicamente moi claro, sobre o problema nacional, o problema da nación, e tamén sobre o problema indirectamente da rexión. Ou a cuestión da rexión afectáballe máis por a súa condición de galega, polas súas friccións e os seus enfrentamentos e polémicas co galeguismo cultural, porque o político daquela altura tiña pouca importancia, pero o que realmente o seu obxectivo é dar unha voz de alarma sobre a nación e os problemas da nación. Ela, creo que nun dos artigos, acaba dicindo que despois de falar na conferencia o que se lle aparece naquela imaginación é a República de Cuba perdida, ou a Cuba perdida. De modo que ten un punto de rexeneracionismo, ten un punto tamén de nostalgia sobre o imperio perdido, ten un punto do que podemos chamar nación en duda, como construir unha nación ao estilo francés, e é unha voz de alarma cara ao futuro. Como sabemos, despois, nin a posición dela, nin a de tantos rexeneracionistas, como Lucas Mallada, Picabea, Joaquín Costa e tantos, o grupo de Oviedo, etc., non tuveron moito éxito nas súas propostas. De modo que toda esta posición da Pardo Bazán, que é compartida con moitos outros intelectuais da altura, non tivo os ecos que debera ter. Xa, anos máis tarde, Manuel Azaña, nun artigo moi famoso, todavía el 98, se consideraba un pouco despectivamente toda aquela faramalla de artigos, de denuncias, de informes, de reunións que non sirve para nada, que tiña que vir un réximen auténticamente modernizador que resolvese o problema de España. Pero, en fin, eso xa era nos 20, principios 30 coa República. Agora estamos coa Pardo Bazán en 1898 arredores. E iso que ela pensaba, un modo a la francesa, un pouco, pero nin Unamuno se expresou dese modo, nin Azorín, nin moitos dos que chamamos, o que conhecemos como xeración do 98, se expresaron coa contundencia e co rigor que ela se expresou sobre esa crise nacional. E isto creo que lle dá un perfil, alén de escritora, tamén un perfil de intelectual.